¿Qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos a un nuevo Terras de Santiago. Esta semana recibimos a visita aquí no noso plató de dous alcaldes da comarca. Nos acompañeira Inés do Pazo entrevistou o rexedor de Vedra Carlos Martínez e o seu homólogo de Lalín Xosé Crespo. Imos resumir algunhas das cuestións que trataron e ademais hai que recordar que este domingo os dous concellos teñen festa. En Vedra celébrase unha xornada arredor da Camelia, en Lalín teñen a Feira do Cocido. Vedra é un dos concellos vinculados ao Plan de Transporte Metropolitano, fundamental para unir os municipios da comarca Compostela entre sí e, sobre todo, ca capital galega. Trátase dun servizo que van arrastrando varios problemas que lle afectan o municipio vedrés, que viu como se eliminaba unha das súas liñas de autobús. Pro alcalde, Carlos Martínez, é unha cuestión de cartos. Eu creo que a idea é boa, e creo que a vontade, tanto da Xunta como os concellos, é total. Pero estamos falando de un problema de cartos. E logo unha parte, que son as operadoras, que, bueno, creo que vai haber intentar que haxa cambios normativos que, bueno, pois que axuden a que as operadoras non teñan tanta forza como teñen agora para certas cuestións, non? Entón, desde esa perspectiva, eu son sempre loitador, optimista, e creo que hanse de resolver os problemas. Tamén a Vedra afecta, en alguna medida, con dúas líneas que estaban previstas iniciarse. Pero, bueno, nos confiamos en que, bueno, que máis pronto que tarde se poidan levar a cabo esas novas líneas de transporte. Iso sí, o alcalde Vedrés recoñece que se o plan funcionara como se agardaba, o seu concello vería unha clara mellora nas comunicacións. Sobre todo aumentar as frecuencias nunha das zonas, as que están limítrofes a Nacional 525, que son as que teñen maior número de usuarios. En ese aspecto, pois entendemos que suporía unha mellor e mellor comunicación con Vedra. Noutra orde de cousas, o goberno vedrés segue adiante co seu plan especial para poñer en valor o núcleo da Ponteulla. Unha vez rematada a exposición pública, o proxecto recibiu 6 alegacións que tratarán de ser atendidas. Pero iso non supón un escollo. A dificultade ven agora para topar a colaboración das institucións. Creo que se intentou facer o mellor plan posible. Ahora, en relación a estas alegacións, aquelas que dentro da legalidade, dentro das posibilidades, se poidan estimar, pois, bueno, intentaremos estimalas. As que non se poidan, porque a legalidade ten que presidir sempre estas actuacións, pois non podrán estimarse, pero en calquera caso sempre intentaremos buscarlle solucións. Ahora, o gran problema, bueno, un plan ambicioso donde creemos que o núcleo máis bonito do Concello de Vedra, pois, conservalo como un legado para o futuro, non para vivir as xeracións. Entón, bueno, eso require ahora un esforzo dos veciños e un esforzo das administracións públicas para aqueles espacios públicos, bueno, pois, acondicionalos conforme ao plan. Con este plan preténdese humanizar o núcleo da Ponteulla, reducindo o tráfico e acondicionando prazas e zonas comuns. Iso, ademais de revalorizar os inmobles e mellorar os servizos. Por certo, que en Vedra están de festa este domingo, a Festa da Camelia. Creo que efectivamente vai haber un fin de semana que nos vai respetar e eu sei que invitamos a todo mundo a que pase por ali para disfrutar da Camelia en todo o seu esplendor, non? E a Gardo, pois un moi bo número de visitantes, un bo número. Sabedes que é unha das xornadas da Camelia en Galicia máis lonxevas, máis antiguas e de máis nome, e ademais que ten unha particularidade que non ten ninguna, que ten a mostra de composición sobre a Camelia, que tanto as parroquias como as distintas asociacións pois fan, non? Pois en Santiago imaginémonos que quixeran facer a catedral en Camelia, bueno, pois a podrían facer e mostrar, etc. Bueno, pois iso é algo que a xente lle resulta moi curioso, e digo que non hai ningunha xornada en todo Galicia cunha mostra como esa. O alcalde agarda que a Feira do Cocido de Lalín, que se celebra o mesmo día, os beneficie, e que, xa se sabe, de paso que se vai a unha, sempre se pode facer unha parada no camiño. Precisamente sobre a Feira do Cocido de Lalín, que vivirá o seu día grande o domingo, falamos co alcalde do municipio. Xosé Crespo mostrouse moi contento e satisfeito por como se está a desenvolver este mes no que a vida da localidade xira arredor do cocido, e que esta festa non se queda nun só día, aínda que sexa o máis destacado. Fomos un pouco pioneiros porque non quixemos que a referencia fora ese día. É dicir, hai moitas feiras gastronómicas, festas gastronómicas, que son ese día. É prácticamente na máis, e iso non é o que se persigue. Nos o que fixemos, por iso, primeiro fomos hai anos a semana do cocido, logo fomos ao mes, e agora, inda que seguimos co mes, porque sona moi ben, pois realmente o que disfrutamos é 3-4 meses, e ás veces incluso 5. Por tanto, a idea non é que un día pois vayan a comer
en marisco grobe, por exemplo, o cocido de la Lín, sino que vayan a comer, pois, a todo ano, mellor. O Rexedo recoñece que comer ben supón un gran atractivo turístico, de aí o éxito desta celebración gastronómica. La Lín ten moito terreo gañado cunha festa que está declarada de interese turístico nacional. O aderezo máis importante que se lle pode poñer unha visita é comer ben. Cando vas a visitar calquer sitio, calquer persona, visitas un sitio, e se comiches ben, é un referente importante. E se comiches mal, tamén é un referente importante en plan negativo. Por tanto, digamos que a comida, en algún caso, dependendo das persoas, pode ser o 50% da visita, o que valora o 50%. Así que nos temos a sorte de contar co cocido, é un plato fenomenal, ancestral, é o rei da gastronomía galega, por tanto, aí digamos que xogamos con ventaxa. Iso sí, o seu próximo obxectivo é conseguir o recoñecemento internacional para a Feira do Cocido. Ademais de toda a actividade que se ven desenvolvendo en Lalín durante este mes, na fin de semana poderase contemplar unha exposición de Laxeiro, da que o alcalde está especialmente orgulloso. Son obras, moitas delas, das pezas que se expoñen, son obras que nunca estiveron nunha exposición, que non las deixan particulares, que non las deixa un particular, neste caso unha familia, a familia alcalde, que ten moitísimos laxeiros, e entón pois, nos deixa unha cantidade deles, como digo, algúns deles si xa son coñecidos, pero hai outros, máis do 50%, pois nunca foron expostos nunha galería. Por lo tanto, disfrutaremos desa exposición de laxeiro sábado, que, por certo, o 23 de febreiro, que é o día do cocido deste ano, é o 106 cumpleanos de Laxeiro, é dicir, se Laxeiro vivira, cumpliría 106 anos. No día grande, o domingo, non faltará como sempre un dos protagonistas, a persoa encargada de dar o pregón, que nesta edición será o recoñecido pensador Eduard Punset. Seguimos con actualidade, achegámonos estes días ao Centro de Saúde do Milladoiro para coñecer o estado no que se atopan as instalacións e tamén as queixas dos seus usuarios. Ademais, falamos co alcalde de Ames, con Santiago Amor, que xa está buscando solucións para os problemas que sofre este centro. Por outro lado, estivemos en Oroso porque por fin aprobaron xa os seus orzamentos para este 2014. O aspecto exterior do Centro de Saúde do Milladoiro non é demasiado bo, pero o problema ven cando esas humidades que se detectan no teito e nas paredes lles afectan tamén o interior do edificio. As pingueiras convertéronse neste inverno en algo habitual nas instalacións, pero, segundo os usuarios, os problemas non rematan aí. Xa veredes como están as paredes, todas cheas de fungos e todo. E por dentro. O que está por dentro e o que está enfermo cun cousa pulmonar fastidiada. Que vai facer? Como vai vir aquí ao médico? Mal, porque ahora mismo, ayer, vin aquí, estaba goteando por todos os lados. Eu, hace 16 días, que me operou dunha prótesis da rodilla. Entonces, para subir non hai ascensor. Outra, que incluso cas muletas me iba a caer porque a agua estaba por todos os sitios e non é normal que este centro así. Hai uns días estes problemas ca humidade obrigaron a pechar a sala na que se practican as extraccións de sangue. Os usuarios do PAC do Milladoiro piden unha reforma das instalacións ou incluso un novo edificio cas condicións adecuadas. Non son as mellores para un centro de salud, pero, bueno, tampouco estar ser mundista. Yo creo que se le podrían hacer algunos arreglos, que no haya cubos por el medio, que las salas estén adaptadas. Yo ayer vine a sacarme sangre y no estaban utilizando la que usan habitualmente. Hay mucha persona mayor que tengo médico arriba, ¿entiendes? Tengo que subir escalera, no tengo ascensor ni tengo nada. Y eso veis un poco más. Quizá tengo un ascensor para las personas mayores. Es una vergüenza. Realmente, si hay tiempo de usar, o pensouse nun terreo para facer un novo, que era por aí, mas nunca máis se supo. Pola súa parte, o alcalde de Ames, Santiago Amor, mantivo unha reunión ca conselleira de Sanidade, Rocío Mosquera, para abordar a situación. O rexedor dixo entender o malestar dos usuarios do Centro de Saúde e recoñeceu que se precisa actuar canto antes. Eu entendo que os usuarios do Centro de Saúde do Milladoiro estén cabreados,
porque temos un centro de saúde que non está acorde ca demanda da población do Miadoiro. Hai que recordar que o Miadoiro medrou moito nos últimos anos, que solo se tomaron decisións de parches ás problemáticas que existían nese centro de saúde do Miadoiro, como obras de mantenemento ou pequenas reparacións, pero creo que xa toca pois buscar unha solución definitiva. A medida máis inmediata será reparar a cuberta, que xunto con outras obras precisaría un orzamento de 47.000 euros. Pero o alcalde amiense pensa na construción dun novo edificio. A medida máis inmediata é actuar isto xa sobre a problemática que estamos a detectar, que esa cuberta semiplana que ahora mismo ten o centro de saúde do Miadoiro, e facela de novo, porque entendemos de que non podemos estar con parches nesa cuberta, sobre todo que as inclemencias meteorolóxicas que vimos sufrindo nos últimos tres meses. E tamén vamos a analizar cales son as posibilidades para que en Ames isto se empece a falar da construción dun novo centro de saúde. Sabemos que esa parcela ahora mismo non é viable legalmente, pero vamos a analizar outras opcións. Un problema xurídico impide construir un novo centro nunha parcela ubicada no sector S15 e que sea destinada a ese fin. O Concello busca un terreo alternativo. Os orzamentos do Concello de Oroso, que ascenden a 5.200.000 euros, recollen unha partida de 1.400.000 euros para investimentos reais, o que supón un 25% máis que no 2013. O proxecto que se lle destina unha maior partida é a reurbanización da Rúa Tambre en Sigüeiro, con 135.000 euros. A outra gran consignación, de 274.000 euros, está reservada para a mellora da rede viaria municipal, con actuacións que lle afectarán a varios puntos do Concello. A construción dun punto de reciclaxe Oroso Verde é outro dos investimentos destacados, con algo máis de 100.000 euros para a construción dunha nave no polígono industrial de Sigüeiro. O municipio aporta, ademais, 164.000 euros para a posta en marcha dunha nova gardería. Os presupostos contemplan diversas partidas para obras menores e actuacións en materia de saneamento. O alcalde de Oroso, Manuel Mirás, lamentou os votos negativos da oposición contra uns orzamentos que o rexedor considera equilibrados. E hoxe non podíamos deixar de falar de novo do carnaval, porque estamos na época. Esta semana coñecemos unha nova vertente do entroido dos Xenerais da Ulla, porque achécannos unha proposta moi interesante que ten que ver coa gastronomía e co turismo rural. Ir máis alá do espectáculo que son por si sós os Xenerais da Ulla. Esa é a intención dos 8 concellos nos que se celebra este entroido tradicional. Santiago, A Estrada, Boqueixón, Silleda, Teo, Touro, Vedra e Vila de Cruces. Estes municipios promocionan conxuntamente outro dos aspectos destacados das festas de carnaval, a gastronomía. Así, a súa proposta implica 60 restaurantes da comarca que dende o día 22 e ata o 9 de marzo ofrecerán menús especiais con pratos típicos da temporada, como o cocido, a lamprea e os doces. O entroido é tamén ten a dobre vertente de ser unha festa gastronómica. E a gastronomía, recordar, porque creo que nunca se di suficientes veces, pois é o segunda motivo polo cal os turistas se achegan a Galicia e pois o acerto dos Xenerais do Ulla e a gastronomía e o turismo rural, que son tres dos nosos puntos fortes. Nesta iniciativa participan tamén establecementos de Padrón, onde tradicionalmente tamén se celebraba este entroido. Ademais, á proposta gastronómica, súmaselle unha oferta de aloxamento en casas de turismo rural durante a fin de semana do 28 ao 2 de marzo. Lógicamente, a clave está en Santiago, que é que máis publicidade nos pode dar. Este ano conseguiuse a festa de interés turístico, este é un pasiño máis a gastronomía, que bueno, que entendo que de alguma maneira onde van rentabilizar os nosos veciños, o que consigo leva a festa, que a xente que veña, que teña onde quedarse, que teña onde comer, que bueno, que este a gusto. Na mesma liña que o alcalde de Touro manifestábase o rexedor de Vila de Cruces na presentación no Pazo de Raxoi. Jesús Otero considera moi positiva esta unión entre municipios para promocionar a zona da Ulla a través do entroido.
A mí me parece tamén ben que traballaron no tema da gastronomía, na gastronomía con respecto ao que é a época do entroido, e tamén dentro do turismo rural enmarcado dentro da promoción. Eu creo que foron dúas cousas ou tres en unha sola importante para a zona rural, e non solamente para a zona rural, senón tamén para ese convenio de colaboración que se fixo cos concellos todos que participamos aí, e como non unidos aquí a capital, aquí a Santiago de Compostela. Creo que para nós é un referente turístico importante, un referente tamén gastronómico e un referente cultural estar unidos a Santiago. Agora só queda quentar motores e desfrutar das festas do entroido en todas as súas vertentes. Rematamos este repaso pola comarca cunha actividade que se converteu ano tras ano nunha cita de renome. Falamos do Laboratorio Audiovisual de Vedra, que se celebrou a pasada fin de semana. O Laboratorio Audiovisual de Vedra ofreceu nesta nova edición, que tivo lugar os días 14, 15 e 16, 11 cursos que pretenden poñer ao alcance de calquera, profesionais e afeccionados, as ferramentas precisas para desenvolver a súa creatividade no mundo audiovisual. Así, os participantes reciben preparación para facer un videoclip, unha curtametraxe ou mesmo crear unha banda sonora. Xente que xa é profesional no sector, pero que valora, digamos, a aportación que fai o LAB a formación, porque é unha formación non reglada, pero dentro dese ámbito, pois, quizás é unha das ofertas máis interesantes que se poden atopar ahora en Galicia, pensamos, non? Unha das mellores posibilidades para un pouco tempo formarse. Ainda, por exemplo, hai pouco, podemos ver en Vedra un documental que se titula Piedad, de Otto Roca, que nos contaba que él era fotógrafo e hasta vir a un curso aquí ao LAB e coñecer a un profesor que era Marcos Nine, non pensara en unha reportaxe que estaba facendo, convertir esa reportaxe nun documental. A programación do LAB, na que participaron 150 persoas, incluíu este ano 9 cursos para adultos e 2 gratuitos para alumnos da ESO. Ademais das clases, tamén houve unha mostra audiovisual e que o paso por este laboratorio noutras edicións deu lugar a proxectos moi interesantes. Ao longo destes anos se foron dando aquí no LAB pequenos encontros que acabaron frutificando en traballos audiovisuais e xente que ao mellor lle faltaba un sonidista e aquí coñeceu alguén e o fixo, xente que era cámara e outro que era guionista, acabaron facendo, en fin, creo que a partir do LAB saíron proxectos moi interesantes e creativos. Unha das curiosidades deste laboratorio audiovisual é que algunhas persoas o mesmo foron profesores que alumnos. Esta é a clave. No LAB non é raro que xente que un ano veu como profesor este ao ano seguinte como alumno. Eu creo que este ano hai polo menos 3 profesores que xa foron alumnos e hai polo menos 2 ou 3 alumnos que xa foron profesores, non? E iso tamén a nós é algo que nos satisface, porque de alguma maneira recoñecer que todos temos cousas que ensinar e ao mesmo tempo cousas que aprender, non? Digamos que aquí no LAB tamén se salta un pouco ese escalón entre son o profesor, vos estáis aprendendo e tal, sino que eso, hai xente que sabe moito dun tema, pero sabe que ten que mellorar cousas noutro. Se de algo están orgullosos na Asociación Cultural Sen un Peso, a creadora desta iniciativa, e das producións que se chegaron a facer grazas aos coñecementos adquiridos no LAB. Algo do que estamos moi orgullosos no LAB é ver como xente que pasou por aquí, en moitos casos en experiencia previa, despois se lanzou a facer as súas propias producións audiovisuais. Temos o caso, por exemplo, Marisa Otero presentou este ano unha súa última cortometraxe, xa realizou varias, e ela empezou a facer cortometraxes a partir de asistir ao LAB e de asistir como alumna, ahora é membro da organización, e é un caso máis como moitos outros. O Laboratorio Audiovisual de Vedra colleu durante a fin de semana pasada, unha vez máis, a xente de moi diversos perfis, pero co mesmo obxectivo, aprender algo sobre a creación audiovisual. Deixamos aquí por hoxe este repaso polas terras de Santiago, agardamos que fora do seu agrado. Xa saben que poden darse unha volta por algún dos concellos que están de festa. Nos voltaremos o próximo venres con máis novas e con máis reportaxes. Graciñas pola súa atención.